Alfonso Rueda xa está á fronte do Partido Popular de Galicia. Esta fin de semana Pontevedra acolleu o Congreso do PPDG para substituir a Alberto Núñez Feijóo. A de Rueda foi a única candidatura que se presentou e conseguiu máis dun 97% dos votos dos compromisarios. Asumo cun enorme ilusión, cunha enorme responsabilidade e cun enorme respeto a tarefa que hoxe me encomendastes. Amigas e amigos, hoxe empeza un novo camiño, hoxe empeza unha nova etapa, hoxe empeza para min unha enorme ilusión e conto con todos vós para que me acompañedes, para que me deades forza e para que teñamos éxito. Traballo, familia e futuro serán, asegurou o xa presidente do Partido Popular de Galicia, os eixos da súa acción de goberno, un traballo no que afirmou será moi exixente. Vou a ser moi exixente comigo mesmo. E vos pido que sexades moi exixentes comigo. Vos lo pido de verdade. É o maior favor que me podedes facer. E igual de exixentes que vos pido que sexades comigo, vos pido que os sexades tamén co partido que hoxe renova, entre onte hoxe, a súa dirección. Numerosos persoeiros do Partido Popular arrouparon a Rueda durante o Congreso, pero entre todos destacou o que fora presidente do PPDG durante 16 anos. Alberto Núñez Feijóo puxo deberes claros ao novo equipo. Tenemos como objetivo no solamente mantener la estabilidad política hasta el año 24, sino nuestro objetivo. El objetivo de este Congreso no es mantener lo que tenemos. El objetivo de este Congreso es decirle a los gallegos que les vamos a servir con la quinta mayoría absoluta a partir del año 24. Así as cousas, Núñez Feijóo deu total liberdade ao seu sucesor para gobernar o Partido Popular e a Xunta de Galicia. Lo diré como lo dijo alguien que todo el mundo recuerda. Aquí no hay tutelas ni hay tutía. Aquí hay un presidente del partido, un presidente de la Xunta, un líder, un equipo y un proyecto. No auditorio estiveron tamén o presidente de Castela e León, Alfonso Fernández Mañueco, a secretaria e o coordinador xeral do PP, Cuca Gamarra, e Elías Bendodo, ou o voceiro no Senado, Javier Maroto.